a Xavier, porque, bueno, prestouse, ademais, en canto yo dixen, prestouse, bueno, a primeira, por aquí, Xavier supoño que moitos o conoceredes, é catedrático, bueno, de piano, bueno, pola Escola Superior, pola Universidade de Santiago de Compostela, é catedrático no Conservatorio Superior da Coruña, ten escrito, publicado artículos, escrito libros, e, bueno, creo que tamén sobre a Arriola, e, bueno, levo o memorial Carlos García Picos. Ten actuado como solista coa Real Filarmonía de Santiago, e, bueno, é a pena que non nos poida tocar o xerto piano, pero desde aquí emplazote que algún día, non sei como se pode conseguir un piano, pero que nos emplazado. Alquílanos. Gracias a todos por venir. Habla con Brandariz. Bueno, boas tardes, moitas grazas pola invitación para realizar esta conferencia, esta charla sobre Pepito Arriola aquí na Asociación Lardeunta. Grazas ao presidente, Xavier de Porto, grazas tamén a ti, Chus, a Ensede. É un placer estar aquí hoxe, compartindo esta charla no lar. Ademais, fai un día estupendo para estar no lar, non? E con este temporal, este calorciño aquí, moi acolledor. Tal e como figuraba no resumo desta charla, a historia da que hoxe falarei é a dunha familia, de toda unha familia, de finais do século XIX e comezos do século XX. A familia Rodríguez Carballeira. En esta familia destacan dous nomes, o de Pepito Arriola e o da súa prima Hildegard Rodríguez. Quizá ela, a máis famosa de todos, debido ao seu triste final. Tal como se prometía no resumo, hoxe falaremos das xiras de concerto de Pepito Arriola que o levaron a percorrer todo o mundo. Países como Alemanha, Inglaterra, Italia, Holanda, Rusia, Cuba, Canadá, Argentina ou Estados Unidos, visitando nas súas xiras algúns dos máis relevantes escenarios mundiais. Pero esta figura de Pepito Arriola, esta familia Rodríguez Carballeira, só se pode explicar e só se pode entender poñendo en contexto a outras persoas, como a súa tía Aurora, a súa curmá Hildegard, a súa nai Josefa, o seu padrastro amado Eugenio Osorio e Zabala, ou as súas irmás Carmen e Pilar. Vou a pasar a primeira diapositiva a ver se funciona. Creo que non quiso. Que tal se ve? Sí, se podes, igual un pouquinho de menos de luz. Perfecto. Vale. Eu vexo, non te preocupes. Ben, sí. Ingredientes como a precocidade, a música política, éxitos, viaxes, crime, euxenesia, nazis, Persia, etc. Levaránnos a esbozar unhas vidas cheas de claroscuros e brumas, intensas e axitadas. Hai uns días comentaba con unha das investigadoras de Pepito Arriola, a doutora Alison Sinclair, autora do artigo A Forxa do Prodixio, Pepito Arriola, un artigo do ano 2010. A doutora Sinclair é profesora emérita da literatura española moderna e historia intelectual na Universidade de Cambridge. Comentáballe que era unha cuestión de tempo que, sendo eu pianista e de Betanzos, me ocupase da figura de Arriola, pero confeso que, aínda que levo varios anos recompilando información sobre el, había e hai en min unhas sensacións, uns sentimentos contradictorios respecto a toda a truculenta historia desta familia. E por iso, que como lle comentaba a Chus en moitas ocasións, fui atrasando enfrontarme a realizar calquer traballo de investigación sobre Pepito Arriola ata hoxe. Hai outro dato persoal que fai que a figura de Arriola sexa de interese para min. Dende marzo de 2020, eu son presidente da Asociación de Altas Capacidades de Galicia, ASAC Galicia. Por tanto, temas como a precocidade, os talentos e a superdotación son temas de moito interese para min e para moitos dos profesionais da psicoloxía que traballan nesta Asociación de Altas Capacidades de Galicia. De feito, debo agradecer a colaboración do doutor en psicoloxía Luis Rodríguez Cao a súa axuda para afrontar as recensións de algúns artigos nos que se analiza dende o punto de vista psicolóxico o fenómeno do neno pianista Arriola. Agora, se podo, pasaría a diapositiva 3, pero creo que me sigue fallando. E aquí neste caso imos a escoitar
un pouco de música, non só escoitarme a min falar, senón un pouco de música da Riola. Se lle podes dar... Perfecto. Isto era un fragmento inicial do concertino para piano e orquestra, o primeiro movimento de Allegro Manon Troppo, e a grabación a Real Filarmonía de Galicia con Maximino Zumalave como director e ao piano Joaquín Soriano. Farei referencia en todas as grabacións a este mesmo disco que se publicou a través de Brillant Classics e que recolle pois moita da obra que se conserva de José Arriola, como lle chaman, Pepito Arriola, como moitas veces estamos falando del, non? Nesta charla sobre ese mito de Pepito Arriola, xogarei un pouco co mito, xogarei a derribalo, pero tamén a explicar por que existe. Sen pretender alimentar máis este mito, o mito de toda esta familia, hai que dicir que parece que unha maldición se cerne sobre eles. A velas ailas, como se suele dicir. Logo falarei do extraño suceso do legado de Carmen Osorio, unha das hermanastras, das medio irmáns de Pepito. O seu legado, o legado de Carmen Osorio, pasou a mans de Jaime López Pérez. Tamén hai que explicar que os bombardeos aliados sobre Berlín, final da Segunda Guerra Mundial, parece que nos privaron de ter documentación e partituras de Pepito Arriola. Pero para comenzar a entrar en materia, vou a ler unha pequena recensión biográfica de Pepito Arriola, vou a ler textualmente, e ao final desvelarei o autor, pero xa adianto que hai erros. Erros, porque este é o mito de Arriola. José Pepito Rodríguez Arriola, 1896-1954, foi un pianista, compositor e violinista prodixio español, recoñecido polo seu talento musical
desde unha idade moi temperá. Naceu en Betanzos, Galicia, o 14 de decembro de 1896. Fillo dun violinista, Pepito mostrou un talento musical excepcional desde neno, o que o levou a converterse nunha figura destacada no ámbito da música clásica en Europa. Traxectoria temperá. Pepito comenzou a tocar o piano de oído antes de aprender a ler música, sorprendendo a súa familia e a súa contorna. Aos 3 anos ofreceu o seu primeiro concerto público mostrando habilidades asombrosas que captaron a atención de músicos e personalidades influentes. Foi considerado un medo prodixio e rapidamente gañou recoñecemento en círculos musicais. Formación e carreira. Grazas ao seu talento, recibiu apoio para a súa formación musical. Estudou en importantes conservatorios e con mestres de renome en cidades como Madrid, París e Berlín. Entre as súas composicións destacan pezas para piano e orquestra que reflicten unha combinación de influencias románticas e modernas. Pepito Arriola realizou xiras por Europa e América, conquistando ao público co seu virtuosismo e sensibilidade interpretativa. Con todo, a súa fama inicial como neno prodixio marcou a súa carreira. E na súa vida adulta, enfrontou o desafío de establecerse como artista máis aló desa imaxe infantil. Estilo musical. As súas composicións caracterízanse por un estilo romántico tardío, cun enfoque melódico e expresivo, e tamén destacou pola súa capacidade de improvisación, unha habilidade que impresionou a músicos da talla de Richard Strauss e Claude Debussy. Se podemos pasar, seguinte diapositiva. Últimos anos e legado. A pesar do seu éxito temperán, a vida de Pepito Arriola estivo marcada por momentos de adversidade. Faleceu en Barcelona o 24 de maio de 1954. O seu legado, como un dos grandes talentos musicais de España, perdura, aínda que a súa figura non sempre recibiu o recoñecemento que merece. Arriola segue sendo lembrado como un exemplo de precocidade musical e como un intérprete de sensibilidade excepcional. A súa vida e obra forman parte da rica tradición musical española. O autor desta biografía é ChatGPT. Contén erros. Contén bastantes erros. O primeiro, non naceu no 1896, senón no 1895. Non tocou o violín, nunca. Nin era fillo dun violinista. Non temos datos de quen foi o seu pai. Non estudou en París, nin coñeceu a Claude Debussy. Non existen datos sobre todo isto. Que é o que fai a inteligencia artificial? Pois busca a través de internet e, digamos que a maioría da información que atopa é a inteligencia artificial está nese momento resumindo. Polo tanto, significa que temos todavía moito que investigar, moito que publicar, moito que divulgar sobre Pepito Arriola para que todos estes erros deixen de aparecer nalgo tan simple como unha pequena biografía realizada por un destes programas de inteligencia artificial. Pasamos á seguinte diapositiva. Porque o problema básico a hora de afrontar o estudo da vida e obra de Arriola, o problema básico son as fontes de información. Contamos cunha gran cantidade de artigos xornalísticos, sobre todo os primeiros anos do pianista Betanceiro. Pero iso ten algúns perigos, xa que os xornais, antes, como agora, non sempre supoñen unha fonte fiable de información, sexa pola velocidade a que moitas veces transmiten esa información, sexa para alimentar mellor aos consumidores desa información que en ocasións necesitan certas dosis de exageración ou de relatos aderezados de fantasía, sexa polo que sexa. A cuestión é que a prensa adoita ser unha fonte de información delicada, que debe ser sempre contrastada. Aquí podemos ver a portada, na seguinte diapositiva veremos un pouco dunha das primeiras partituras, creo que a cita como a cuarta, non? De Pepito Arriola, Habanera. Titúlase Aurora, está dedicada a súa tía. Falaba das fontes de información, as fontes principais, polo tanto, para saber sobre Arriola, primeiro é a prensa nacional e internacional, e despois, xa de todos esos momentos nos que se recolle información sobre Arriola, tanto cando era un neno prodixio como en anos posteriores, temos un primeiro artigo que se publica en Betanzos, no ano 1951, un artigo no Anuario Brigantino, que en realidad recolle un artigo anterior, pero digamos que ten a peculiaridade de que é unha das primeiras veces que se está recordando, non, a esta figura que xa estaba un pouco desaparecida ou desaparecendo naquel momento. Outra fonte de información é ese fondo de Carmen Osorio. Carmen Osorio era irmá de Pepito Arriola e foi a que se quedou co pouco que se conservou, co pouco que Pepito Arriola
e levou dende Berlín ata Barcelona. Pois Carmen Osorio cedeullo a un amigo, Jaime López Pérez, e despois produxo ese extraño caso de pérdida e posterior recuperación de todo ese legado, non? Outra fonte de información moi importante é de xustiza mencionar a estes artigos estudos que vou a mencionar a continuación, porque eles foron os que en tempos moi recentes están a recuperar a figura de Arriola. Cito en primer lugar a revista Ferrol Análisis, que no seu ano 2003 contén un importante número de artigos, moitos deles firmados por Julia do Pico e José Luis Mera Castro. E son un pouco o punto de partida que temos hoxe en día para investigar, para saber sobre a vida de Arriola. Despois está unha publicación de Luís Mera Naveiras no ano 2010 para o Consello da Cultura Galega e que ten que ver con esta recuperación do fondo Carmen Osorio Jaime López. Tamén foi a que orixinou despois unha segunda publicación do Consello da Cultura Galega no 2020. Falaba antes da doutora Alison Sinclair, que publicou un artículo no 2010 moi esclarecedor, un artigo no que empeza a separar todo ese mito da realidade que temos cos datos cos que podemos confrontar a biografía de Arriola, ¿no? Quitarlle un pouco toda esa aura, toda esa mitificación inicial, interesada, por suposto, dese neno prodixio, e falarnos dos datos, das certezas. E despois, nesa mesma liña, hai un traballo fin de grao, un excelente traballo de investigación de Pedro Téllez, que é do 2015. Estas son as fontes principais de información. Pasamos diapositiva e agora vamos unha segunda escoita, porque Pepito Arriola era un neno prodixio, un grandísimo pianista, pero tamén era compositor. Escoitamos agora outra obra. Pois isto era Mal me guardaréis, de 3 textos cervantinos. Do mismo disco que citaba anteriormente, José Arriola, música orquestal. Pasamos agora á seguinte diapositiva. Isto é simplemente para ilustrar esa conexión Betanzos-Ferrol, Ferrol-Betanzos, porque é verdad que Pepito Arriola naceu en Betanzos, pero a súa familia vivía, era de Ferrol. Vou a falar de toda a súa familia e aquí neste momento pasamos diapositiva. É importante poñer este árbol xenealóxico para orientarnos un pouco porque non é fácil. En primer lugar temos os seus avós,
Francisco Rodríguez Arriola e Aurora Andrea Carballeira López. Sobre a súa familia, unha das fontes de información son os textos realizados sobre Aurora e Hildegard por Rosa Cal, no 2007 para o álbum de Galicia do Consello da Cultura Galega. E a mesma autora, Rosa Cal, tamén escribiu un libro sobre elas titulado A mí non me doblega nadie, Aurora Rodríguez, su vida e su obra, Hildegard. Este libro foi publicado no 91 por Edicións do Castro. Comenzarei revisando, pois, como vos dicía, os avós. Francisco Rodríguez Arriola era de Ferrol e aos 26 anos foi nomeado procurador dos xulgados da Mariña en Ferrol e anos despois obtivo por oposición a praza de procurador do xulgado de primeira instancia de Ferrol, un cargo que desempeñou entre os anos 71 e 88. Francisco era masón e foi membro da Corporación do Goberno Local e participante do Faladoiro de Confianza. En 1866 casou con Francisca Beceira, pero ela faleceu aos 3 anos. E un pouco despois, en 1872, casou con Aurora Andrea Carballeira López, coa que tería 5 fillos. A familia pertencía á alta burguesía de Ferrol e tiña unha moi boa situación económica con propiedades en diversas localidades. E, sen dúbida, Francisco Rodríguez Carballeira é unha peza clave en toda esta historia familiar. Pero tamén hai outras pezas claves importantes. Aurora Andrea Carballeira López, sobre ela non temos moita información. Sabemos que era filla dun mestre tallista que estivo durante algún tempo en Madrid traballando. A familia de Andrea eran vecinos de Francisco e foi tras enviudar el que ambos casaron no 72, como dicía, e nese momento, entonces era 20 anos maior el que ela. Parece que Andrea tocaba o piano e que tamén estudara a carreira de mestra, aínda que non chegou a exercer. O matrimonio de Andrea e Francisca tivo, como dicíamos antes, 5 fillos, a maior Josefina, a segunda Aurora, o terceiro Francisco e 2 irmás máis que faleceron novas, Francisca e Dolores. Así xa temos toda a segunda liña. E pasamos agora, diapositiva, a Aurora Rodríguez Carballeira. Rosa Cal explica no seu artigo no álbum de Galicia que era unha familia cunha vida pouco común. Sirva como exemplo un momento que podemos definir tamén como moi importante na vida das 2 irmás de Aurora e Josefina. É o momento no que o fillo de solteira de Josefina, Pepito, queda ao cuidado dos seus avós e da súa tía Aurora. Parece que Aurora, ela será quen lle ensine a tocar o piano. Pero cando a súa nai Josefina ve esas extraordinarias cualidades musicais, decide levar a Pepito a Madrid e comeza unha andaina moi exitosa cunha carreira musical extraordinariamente precoz. Nese momento, Aurora queda sen sobrinho e sen nai, xa que Aurora Andrea foise con Josefina a Madrid e aquí chega outro dato tráxico, truculento desta familia. Aurora Andrea, a avoa, morre en 1902 e foi enterrada no cemiterio de Almudena. E, segundo explica Rosa Cal, nos documentos non aparece firma do seu esposo nin das súas fillas. Parece que morreu soa. Aurora queda co seu pai en Ferrol e en 1914 el falece. O ambiente liberal masón culto que rodea a súa familia impregna a formación de Aurora. As ideas de redimir a clase obreira, de redención, de proletariado e de educación das mulleres para unha nova función na sociedade marcan decisivamente os pensamentos de Aurora. A morte do seu pai foi o detonante para que as súas ideas transformáranse en actos impregnados dunha intencionalidade euxenésica. A Aurora decidiu que ia procrear. E para iso elixiu a un home que nunca lle pudese reclamar a súa filla, para así poder moldear exclusivamente ela o seu novo ser, que era que ela iba a crear a modo de moderno Prometeo. O escollido para esta tarefa foi Alberto Pallás, que era un cura castrense. En canto quedou embarazada, foise a Madrid e aos 35 anos de idade deu a luz a Hildegard. Era o 9 de decembro de 1914. Pasamos diapositiva. A súa filla, a súa obra foi
froito, obviamente, dun gran talento e dos métodos pedagóxicos estrictos que planificou Aurora e que levou a cabo dende o nacemento da súa filla. A precocidade manifestouse en diversos ámbitos, pero xa non exclusivamente relacionados co ámbito musical, aínda que tamén tocaba o piano. Con todo, en xuño de 1933, Aurora asesinou a súa filla, porque xa non seguía as súas indicacións e, polo tanto, o seu proxecto fracasara. Ao pouco entregouse a policía, foi condenada nun mediático xuicio e pronto pasou ao psiquiátrico de Cientezuelos en Madrid, onde acabaría falecendo. Aurora foi declarada enferma mental durante o proceso judicial e o seu responsable legal ata a súa morte nese psiquiátrico foi Pepito Arriola. Os seus camiños volveron a entrecruzarse. Pasamos diapositiva. Sobre Idegar falarei moi brevemente do mesmo xeito que ocorre co seu curmán Pepito. Hai moitos datos na biografía dela que proceden das declaracións da súa propia nai, de Aurora. Parece que aos 10 meses xa aprendía as primeiras letras, aos 11 meses xa falaba bastante ben, aos 22 meses xa lía e con 3 anos tocaba o piano a 4 mans coa súa nai. En 1924, con 10 anos, comenzou a estudar o bacharelato e fixo os estudos secundarios en 4 anos. Xa falaba francés, inglés, alemán, portugués e italiano. O primeiro libro de carácter social que publicou foi O problema eugénico, punto de vista de unha mujer moderna. Foi editado por Gráficas Socialistas no ano 1930. No ano 1932 organizouse en Madrid a Liga pola Reforma Sexual sobre bases científicas. Idegar foi nomeada secretaria. En esta entidade atopamos a grandes personalidades como Marañón, Sánchez Covisa, Jiménez de Asúa, Vital Aza, entre outros. Este é o momento no que Idegar comeza a independizarse da súa nai ata que nese 9 de xuño de 1933 Aurora asesina a súa filla Idegar. Pasamos diapositiva. Paso agora a falar de Josefina Rodríguez Carballeira, a nai de Pepito. O mesmo entorno do seu pai, ese liberal masón de Ferrol de finais do século XIX, da súa nai, unha muller con unha formación privilexiada para a época na que viviu, este mesmo entorno foi o que viviu Josefina. Sen embargo, sendo unha figura protagonista en toda esta historia de historias, na miña opinión, a máis descoñecida de todos. Sobre ela temos unhas declaracións de Aurora que recolle Rosa Cal Martínez no libro que citaba antes, A mí non me doblega nadie. Hai que ter en conta que as declaracións de Aurora pois hai que collelas como que son, as declaracións dunha persona enferma mental, xa moito antes probablemente dese crime que cometeu. Pero isto é o que contaba Aurora. Era frívola e voluble á vez. Josefa era como un quite de la madre. A unha servía de espello a outra. Chegaron a enamorarse as dúas do mesmo home que era o pai de Pepito Arriola. Aos 3 anos de enterarse disto, sorprendeu a filla con este señor e no momento deulle unha hemorraxia cerebral. Estivo 2 anos paralítica do lado dereito. Pero este dato repítese moitas veces. Non sabemos quen foi o pai de Pepito Arriola e unha das versións, unha das liñas dese mito, gran mito que Pepito, é que o pai era o amante da súa, bueno, obviamente da súa nai, pero tamén da súa avó. Paso agora a citar algúns fragmentos do artigo de Luis Mera do ano 2010, tamén falando de Josefa, de Josefina. Estamos ante unha familia con personaxes complexos. Coliden e crean unha vida borrosa, melancólica e tráxica que marca o sentido cotián da súa existencia. Francisco Rodríguez Arriola, avó de Pepito, saca peito ás dúas arestas da vida. Con discreto facer, trasládase coa súa muller e coa súa filla Josefa a Betanzos. Vive na casa número 8 da Praza Canola, onde naceu Pepito Arriola o 14 de decembro de 1895. A todo isto, Pepito Arriola non se chamaba así, chamábase José Rodríguez Carballeira. O Arriola foi o apelido que herdou do segundo apelido do seu avó como nome artístico. Pois bueno, sigue dicindo aquí Luis Mera, en realidade, pódese aceptar en primeira instancia que a nai actuou, Josefina, polo ben dos nenos. Ela era responsable da súa educación e formación, e como tal, tiña o dereito de gobernar os seus fillos e axudalos. A verdade é que nos quedan moitas dúbidas do amor materno desinteresado de Josefa Rodríguez Carballeira,
cando se penetra na vida musical dos tres precoces nenos, que se inicia de xeito brillante e apágase sen apenas referencias históricas. As nosas dúbidas acrecéntanse coas súas opinións al Caballero Audaz cando entrevista a familia Arriola. Citarei logo este artigo. O pseudónimo Caballero Audaz é o que fai unha entrevista a toda esta familia e hai datos aí tamén moi interesantes sobre ese inicio, sobre os primeiros pasos musicais de Pepito Arriola. Logo repasaremos este documento que, como digo, recolle esta versión de Josefa, que é unha das 4 versións que vou citar, hai máis, de como aparece ese talento musical en Pepito. Pero o que é indudable é que Pepito non sería Pepito sen Josefa e que os talentos de Carmen e Pilar, as dúas medio irmáns de Pepito, tampouco serían tan precoces sen a súa participación. Toda a xestión que fixo especialmente na carreira de Pepito é algo digno dun estudo pormenorizado. Foi durante algúns anos, durante eses primeiros anos do neno prodixio, unha carreira espectacular, pero tamén extenuante e excesiva. Ela foi, Josefa, sen dúbida, artífice de toda esa proxección e posiblemente tamén de axudar ao neno Pepito a facer as súas primeiras composicións, porque tal e como ocurre no caso de Aurora e Hildegard, na que a autoría dos escritos se entremezcla, no caso das primeiras composicións do pianista de Tanceiro non se sabe canto hai de Pepito e canto hai de Josefa. Josefa Rodríguez Carballeira faleceu en Alemanha o 3 de maio de 1945 ao finalizar a Segunda Guerra Mundial e este foi un duro golpe para Pepito. Tras o seu falecemento, a saga familiar mudouse a Cataluña. Pasamos diapositiva e agora pasamos a un personaxe tremendo que é Amado Eugenio Osorio Zabala, nacido en Vegadeo no 51 e que faleceu en Madrid no 17. A biografía deste explorador naturalista e médico merecería, sen dúbida alguna, unha charla completa ou varias, porque este home era fillo de Antonio Osorio Bermúdez e Francisca Zabala e Pérez Vizcaíno. Proviña dunha adiñeirada familia, estudou en Oviedo, Lugo, Santiago de Compostela e posteriormente foi a Madrid a estudiar medicina e cirurxía. Formou parte da Sociedade Española de Africanistas e Colonialistas. En 1884 participou nunha importante expedición na Guinea Española durante a era colonial, concretamente na provincia de Fernando Poo. Realizou un estudo arqueolóxico, zoolóxico e antropolóxico de gran importancia e tamén foi o descubridor de 3 novas especies de bolboretas. Un pico da África Ecuatorial francesa, dentro da colonia do Congo, foi bautizado co seu nome, Pico Osorio. Entre os anos 1889 e 1892 realizou múltiples viaxes por toda América, posteriormente volveu de novo a África, e logo foi enviado a Cuba como médico en 1901, regresou novamente a África como membro dunha comisión oficial española que negociou fronteiras de diversos lugares co goberno francés. En 1906 casou con Josefa Rodríguez Carballeira e moi pronto mudaronse a Alemanha. Xuntos tuveron 2 fillas, Pilar e Carmen, que tamén foron pianistas. Posteriormente regresou a Madrid, onde participou na fundación do Instituto Ruber, onde exerceu como oftalmólogo e dermatólogo. Faleceu en Madrid con 66 anos e entre as importantes distincións que obtivo durante o seu axitado periplo vital destaca a Lexión de Honra co grao de cabaleiro que Francia lle concedeu. Pois este é o padrastro de Pepito Arriola e agora vamos a pasar a esas dúas medio irmáns de Pepito e antes escoitamos novamente un pouco de música. Chegas.
Este é o divertimento concertante para dous pianos e orquestra, terceiro movimento presto, mesma formación que antes, Real Filarmonía de Galicia, con Maximino Zumalave como director, e os pianistas, o dúo de pianos, son Víctor e Luis del Valle. Falo agora de Pilar Osorio. Nas biografías das medio irmáns de Pepito Arriola, Pilar e Carmen, os datos contraditorios tamén son frecuentes. Temos bastante información a través do artigo que citaba antes de Luis Mera, ese artigo que precede a publicación de partituras que realizou o Consello da Cultura en 2010, un traballo de investigación titulado sobre Arriola, e falamos da precocidade de Pilar Osorio, que con só 3 anos interpretaba Beethoven, Mendelssohn e Mozart. Falamos tamén do debut que Pilar fixo en Londres en xuño de 1909, con 3 anos. Pero outra vez os datos, a información, cheganos a través de prensa, concretamente do artigo da revista The Lady titulado Children of Genius, onde se di que Pilar xa sentou a súa reputación en Berlín como rotunda pianista, pero non foi ata a semana pasada cando xa apareceu diante da audiencia londinense no Blunter Hall da Rúa Wilmore e tocou maravillosa. Pero a vida pianística de Pilar foi unha trayectoria moi breve que se iniciou e finalizou na propia infancia. A súa relación co seu medio irmán Pepito mantívose co paso dos anos e, de feito, situámola tamén en Barcelona a partir do ano 1950, a mesma cidade onde Pepito se mudou a partir de 1946. Cando falece Arriola, Pilar será tamén a destinataria de moitas das súas propiedades e obxectos. Pasamos á seguinte diapositiva na que vemos a Carmen Osorio Rodríguez. En este caso, Luis Mera, quen xa citei varias veces, coñeceu personalmente a Carmen Osorio e, de feito, el foi o facilitador de que toda a documentación que herdou Jaime López Pérez, como contaba antes, sobre Pepito Arriola, chegase ata nós. Dicía Luis Mera sobre Carmen Osorio: cos irmáns Arriola, e máis concretamente con Carmen, sabemos que nos movemos nun baile constante de antinomias, oscilando continuamente entre o real e o posible, o verdadeiro e o encuberto. Carmen é unha personaxe que construe para nós un universo de infinita escuridade, a partir da súa propia intimidade, de xeito que nunca a vemos completa, e segue a confundirnos a súa imaxe cando descubrimos un segredo guardado e que non está ao noso alcance confirmar, aínda que se desvelar. Non temos moita información sobre os primeiros anos de Carmen, parece que non foi tan precoz como a súa irmá Pilar ou o seu medio irmán Pepito, pero con todo tivo unha carreira destacada co paso dos anos, tanto a dúo co seu irmán Pepito, probablemente esta composición fora para os dous, como en solitario.
Existen documentos gráficos que sitúan en Berlín tocando a dous pianos a Carmen e a Pepito Arriola no ano 1938. E desde 1949, cando tiña 42 anos, residiu en Teherán. E parece que ela mesma propiciou que o seu irmán Pepito viaxase en 1952 a Teherán, onde realizaron diversas actuacións a 4 mans e 2 pianos. Pasamos diapositivas. Isto é un pouco o periplo vital con dibuxiños de Arriola. Aquí podemos comprobar dúas cousas. A primeira, que viviu moi pouco tempo en España, xa non en Betanzos. A súa andaina en España foi bastante breve. Hai un impás no medio no que se pode dicir que volveu, pero dende que se marchou a estudar a Alemanha, a Leipzig e a Berlín, a volta que facemos ver, non, que estivo aquí, realmente foi unha volta plagada de xiras terribles, de xiras de montóns de concertos nos que pouco pisou España, non? Ata a súa volta, na última etapa a Barcelona, podemos dicir que realmente eu afirmo que era máis alemán que galego, a pesar de que naceu aquí en Betanzos, por certo. Chegaremos a esa parte. Sí, estivo ali. E, bueno, é unha parte da parte máis oscura da Arriola. Bueno, simplemente falar, por exemplo, de que temos moitas lagoas na biografía de Pepito. Non só as ten a inteligencia artificial cando rebusca, senón nos mesmos, e aí hai documentos pois, que sí que nos clarifican un pouco, como por exemplo unha entrevista que lle fixo para un libro Cook no 1917, donde fala en primeira persoa Pepito. Pero xa, bueno, o primeiro problema é que xa non coincide nin a data de nacemento. Entonces o propio Pepito non sabía cando naceu. É todo moi extraño, sempre ao redor da biografía deste home. Hai outro documento moi importante que ten que ver con un congreso de psicología en París, que aparece publicado nunha revista científica, donde tamén se fala, non, dese precoz Pepito Arriola. Tamén é moi complicado, porque se recollen moitas declaracións da súa nai Josefina, e imos ver, por exemplo, a complexidade nas 4 versións que recollo, que, como dicía, hai máis, do nacemento do mito. A primeira é a que aparece no ano de Brigantino, do ano 1951, que, como dicía, é unha reproducción dun artigo anterior de Marcio Greco, que foi publicado en Hojas Selectas, unha revista catalana, que foi publicado en 1903. Leo textual. La revelación del genio musical de Pepito Arriola se hizo cuando el niño solo contaba 30 meses. Había su madre en presencia de varios amigos interpretar una jota. Salió poco después del gabinete, dejando al niño solo, asombrada, oyendo repetidas en el instrumento las melodías que ella acababa de interpretar. Volvió a la estancia para averiguar quién era el ejecutante y vio, casi con terror, a su hijito sentado al piano y tocando con perfecta y tranquila seguridad. La impresión causada en la madre por el maravilloso descubrimiento fue tan honda que estuvo a punto de costarle la vida. Desde aquel momento, las actitudes musicales del niño se desenvolvieron rápidamente, sin instigación ajena de ninguna clase, pues la madre, temiendo que la vida sobrenatural del espíritu matase la del cuerpo en el niño, nunca consintió que se le apremiase, ni aunque se le inclinase al estudio. Aprendía y ejecutaba con facilidad incomprensible cuanta música oía, demostrando desde el primer momento gusto refinadísimo que llega a manifestarse en explosiones de mal humor cuando se le obliga a escuchar música mala. Pasado algún tiempo, viendo la madre que la salud del niño era perfecta y que su afición y actitud musical aumentaba de día a día, decidió trasladarse a Madrid con el fin de matricularlo en el conservatorio y dar así adecuado cultivo a sus facultades. Vino pues a la corte, pero no realizó su propósito porque en el conservatorio existe un reglamento que no permite la admisión de alumnos hasta que estos hayan cumplido la edad de 8 años. Cerradas así para el niño las puertas de la ciencia oficial, emprendió, bajo la dirección materna, sus estudios formales. En la tarde del 4 de diciembre de 1900, es decir, antes de cumplir los 3 años, dio el portentoso niño un concierto en el Salón Montano ante numeroso público, compuesto en su mayoría de profesores y críticos musicales. Pasamos diapositiva.
no se sabe ni siquiera qué orden había en las partituras que compuso en esos primeros años. Esta salió publicada en una revista, Bogo Galego, esta salió publicada en unha revista e di que é a segunda composición de Pepito. Pero nin isto temos claro, non? Nin as 4 primeiras obras que compuso están claras. Bueno, tamén o dato de Canto a Avería de Pepito e Canto a Avería de Josefa, non? Nestas obras, obviamente, o neno non recollía as obras. Había alguén que as recollía. Supónse que las componía e alguén as escribía. Segunda versión. Segunda versión, pasamos diapositiva, procede da revista La Esfera de 1914. Esta era o artigo que antes citaba, Nuestras visitas, Pepito Arriola. Artículo firmado polo seudónimo El Caballero Audaz. Es prodigioso, a los 30 meses, comentamos nosotros con asombro. Cuéntenos usted, señora, detalles de su revelación. Son algo conocidos. Verán ustedes, hablando Josefa. Vivíamos nosotros en el Ferrol, ya saben ustedes que Pepito es de Galicia. Al cumplir año y medio le quité el ama y le puse niñera. Pero al nene esta sustitución no le agradaba. Echaba de menos el pecho, no quería estar con la niñera. Y claro, a falta del ama, prefería estar conmigo. Yo, que sentía y siento una gran pasión por la música, me pasaba horas enteras tocando el piano y el niño, sentadito a mi lado, se extasiaba oyéndome. Qué alegría le daba. Un día, a los pocos de esto, en un momento en que me encontraba yo arreglando las habitaciones, me pareció que tocaban el piano. Escuché más atentamente y me convencí de que en efecto tocaban, y tocaban Moraima, que era una de mis piezas preferidas. Corro a la sala y cual no sería mi sorpresa encontrarme a Pepito subido en esa banquetita tocando Moraima. Oh, lo que pasó por mí en aquel momento. No es posible expresarlo. Creí que estaba loca y me dio miedo, alegría, fascinación, todo al mismo tiempo. Al verme, el neno dejó de tocar y gritó: mamá, yo toco piano. Y desde aquel momento de revelación, este niño, en brazos de la niñera, reproducía al piano todo lo que oía. Bastaba de escuchar 2 o 3 veces una obra para repetirla, como si su cabeza fuera un fonógrafo donde quedaran impresas las notas. Cuando hacía octavas, como sus manitas no daban la llave la saltaba. Y no tenía aún 3 años cuando en el Salón Montano ejecutó las primeras piezas de concierto. Lo demás ya lo sabe todo el mundo. Marchamos a Alemania para que estudiara allí la carrera. Xa non coincide a segunda versión coa primeira, supónse que as dúas proceden da mesma persoa. Temos unha versión tamén, esta é moi curiosa, localizada fai pouco, que é unha versión, chamamos a versión 3, procede do periódico El Progreso, está asinada por José de Cora, do día 10 de xuño de 2019, e titulase Pepito Arriola nace en Lugo como músico. O descubrimento das súas facultades ten lugar un día de xuño de 1899, hai 120 anos. O 6 de outubro de 1898, Rodríguez Arriola e a súa filla Josefina percorren as redaccións dos xornais de Lugo. O motivo é dobre. Por unha banda, o Ferrolán desexa que coñezan a súa filla porque vai ser nova veciña da cidade. E por outro, encarga a inserción dun anuncio que a partir do seguinte día rezará así: profesora de piano da leccións de solfexo e piano na súa casa e a domicilio, a precios módicos. Praza do Campo, 5 segundos. O anuncio aparecerá no Eco de Galicia, o Lucense, o Regional e a Idade Moderna, desde ese mes de outubro de 1898 ata o xuño seguinte. Pepito aínda non cumpriu os 3 anos. Rodríguez Arriola anuncia que a súa familia fixará a súa residencia en Lugo, pero non se especifica que membros a compoñen. De feito, o único rastro que queda na cidade é o de Josefina e Pepito. A presentación pública do Neno Prodixio ten lugar ese mes de decembro do ano 1900 no Salón Montano de Madrid. Por tanto, parece probable que sexa certa información do Diario de Pontevedra cando sinala que a súa nai compón unha peza para unha ronda de Aurora. Como dicía, tamén moi delicado todo o que nos conta Aurora. Trataba de ensinarlle todo o que sabía. Eu tocaba o piano e cheguei a ter unha afección desmedida pola música. Cando tocaba, sentaba a Pepito ao meu lado, ás veces de broma. Colléndolle as mans, facíalle aporrear as teclas. Eu gozaba co entusiasmo que o pequeno despertaba e coa admiración das xentes. Vía nel máis unha obra miña, persoal, que da súa propia nai, porque era eu quen lle aficionaba á música, quen lle ensinou a tocar, a que espertara nel aquelas maravillosas actitudes. Pasamos diapositiva. Pois sí, igual esta versión pode ser a que este máis cerca, ¿no? de todo isto, ¿no?
Vemos aquí referencia que facía antes desa entrevista que aparece publicada nese libro, donde vemos a Pepito Arriola casi no inicio, non sei se pode identificar deste índice, pero que está rodeado de grandísimos nomes de pianistas. Estamos falando dos mellores pianistas da historia, dos máis destacados pianistas do século XX, e aí aparece un dos primeiros, Pepito Arriola. Pasamos diapositiva, e xa vou chegando ao final. Vamos cunha cuarta audición. Aquí podemos ver tamén eses contactos que fixo Pepito Arriola. Estive rodeado das persoas máis destacadas, xa non só a nivel político, falarei un pouquiño despois de con quen conectou, senón tamén a nivel cultural, obviamente. Aquí o vemos co compositor José Castro Chané. E pasa outra vez, entrará a música agora. Pasamos diapositiva, pasarei un pouco rápido estas últimas. Falaba antes desa recollida en Betanzos, non? Dese 1951, cando aparece no Anuario Brigantino. Xa en vida, xa cando eses grandes éxitos do Neno Prodixio, recollese en prensa betanceira, artigos como en El Progreso do ano 1901, La Aspiración do 1909, volve a aparecer en La Aspiración 1910, en Nueva Era 1912, ese mesmo ano tamén se recolle un mes despois outra noticia. Estamos falando sempre de Betanzos, que recolle as noticias dos éxitos dese betanceiro ilustre, dese Neno Prodixio, que seguía sendo no ano 1913, Betanzos Liberal, aparece outra publicación, ese mesmo ano, un mes despois, outra vez Betanzos Liberal, esa publicación do Anuario Brigantino, incluso nese outro Betanzos, o Betanzos de Bos Aires, na revista Betanzos, do Centro Betanzos de Bos Aires, no ano 1962, sigue aparecendo ese mito de Pepito Arriola, que xa falecera, ou incluso recollen tamén a noticia do libro de festas patronais de San Roque, tamén aparece un pouco citado este Non se olvida Betanzos do seu Pepito Arriola. Pasamos diapositiva. E xa, en resumen e a modo de conclusión, a triste historia da familia Rodríguez Arriola, esa factoría de prodixios da que saíron Pepito, Hídegar, Pilar e Carmen. Se apartamos o caso de Aurora e Hídegar, pode que non fosen unhas historias tan tristes, tan infelices. Falamos dunha familia da burguesía ferrolana que alcanzou, a través dos seus precoces nenos, as máis altas esferas do ámbito artístico e social a nivel mundial. Pasamos diapositiva. As xiras de Pepito levaron a coñecer a altos representantes das potencias mundiais naqueles anos. A familia real española, o emperador Guillermo II de Alemanha,
o Tsar Nicolás, etc. E levaron tamén a actuar nas principais salas e auditorios. O que se define como fracaso do prodixio Arriola só foi un cambio de facetas. Pasou de facer xiras mundiais a exercer a docencia no Conservatorio Nacional de Música de Berlín, onde obtivo por oposición unha cátedra de perfeccionamento de piano. E a súa faceta como compositor tivo algún recoñecemento como o mimodrama que en 1926 estreou con éxito en Londres. Afastado dos grandes éxitos como precoz intérprete, pero exitoso igualmente. Pasamos diapositiva. Se ven, é certo que a partir dos anos 30 viviu a grave crise económica alemana nos anos previos á Segunda Guerra Mundial. No ano 1933 foi asasinada a súa prima Hildegard e quedou como titor legal, como contaba antes da súa tía Aurora. Nestes anos 30 tamén atopamos a Pepito tocando co súa hermanastra Carmen para grabacións de cine mudo e xa nos anos da guerra realizaron xuntos grabacións para Radio Berlín e actuacións para as tropas alemanas do frente, para a División Azul e mesmo para Adolf Hitler, Joseph Goebbels e Hermann Göring. Pasamos diapositiva. Esta imaxe era deles dous ali en Berlín. Non citei antes, o que escoitábamos antes era o concerto para trompa, non citei o intérprete era David Fernández Alonso, a mesma orquestra da Filarmonía de Galicia, con Maximino Zumalave como director, e pasamos ao último fragmento musical, que é os 6 poemas de Antonio Machado, o número 8, La Primavera de Saba, tamén outra vez deste mesmo disco. Adiante, por favor. La primavera sola suavemente parole y desde nuevo la las nubes giran pasando sobre el campo. Las hojas blancas, las frescas lluvias de abril. Florido, oh,
O cantante era o barítono Javier Franco, e recordo un pouco a todos os intérpretes desta grabación fantástica que recuperou gran parte desta obra orquestal de José Arriola. Director da Real Filarmonía de Galicia foi Maximino Zumalave, como piano solista Joaquín Soriano, como dúo de pianos Víctor e Luis del Valle. Participa tamén a soprano Carmen Durán, a mezzosoprano Ainhoa Zubillaga. Como dicía Javier Franco, barítono, Francisco Santiago participa tamén noutras cancións como tenor, e David Fernández Alonso como trompa. Os bombardeos aliados sobre Berlín fixeron que se perdese toda a biblioteca, documentación e obras musicais de Arriola. E a etapa na que os rusos tomaron Berlín viviu a familia Arriola nun campo de concentración no que pasaron varias semanas, e foi nesa etapa na que morreu a súa nai, Josefa. A cidade de Barcelona a que regresa o clan Arriola é unha cidade tamén devastada pola recente guerra civil española, na que os recursos económicos familiares eran xa moi escasos. Pero, pasamos diapositiva, na miña opinión, esta etapa foi así en España e en Europa, non só para a familia Arriola, senón para varias xeracións, non podo deixar de apreciar algo similar nesta etapa final ao que ocurría coa visión que se proxecta da etapa inicial. Unha certa deformación para impregnar ao personaxe Arriola dun halo de romanticismo ou post-romanticismo. Pasou dos grandes auditorios ao humilde apartamento de Barcelona, dos grandes homenaxes ao olvido, da súa música pianística ao progresivo silencio. Moitas grazas, foi un placer compartir esta tarde con vos. Se queredes preguntar, comentar calquera cousa. Sí. Prima, aínda que, bueno, unha prima moi cercana, porque, como dicía ao principio, aínda que non temos os datos concretos de como foron esos 3 primeiros anos de Pepito, parece ser que a súa nai empezou a viaxar, deu a luz, e marchou a Madrid, a París, e con quen quedou foi cos seus avós e coa súa tía Aurora. Entonces, claro, hai moitas teorías que din que o primeiro experimento de Aurora foi Pepito. Hai quen ve un pouco xa de euxenesia, aunque, bueno, a euxenesia é despois, cando xa calcula que vou a ir a ter un fillo con este cura para crear o meu proxecto, non? Que foi esa Hildegard. Entonces, pero bueno, tamén hai que ver que ese Pepito con 3 anos deslumbrante non sería todo o que foi despois sen Josefa. A súa nai foi unha manager brutal. A carreira de Pepito segue sendo unha carreira que miramos con asombro e que foi incomparable, polo menos nesa etapa de neno prodixio. Regresa no ano 50. No ano 45, e falece no 54. No 45, xusto cando acaba a Segunda Guerra Mundial, el volve aquí. Bueno, os datos son o que son, el estaba ali, el participou desa maneira, non? En toda esa fase, non? Aí, bueno, quizáis podemos velo de varias maneiras ou podemos afrontalo de varias maneiras, non? Había que estar ali. Quizáis agora é moi fácil velo ou non o sei. O que sei seguro que hai máis músicos que estaban ali. E a Arriola sí que lle temos un pouco pillado, non? Ese que facía ali con eles. Bueno, había moitos que estaban ali, hai outros grandes músicos españois que estaban ali tamén, naquel momento. E non se di o nome, non se recorda eso, ou non se quere recordar, non? Pero, bueno, todas as historias de músicos ou de calquera son sempre, estas biografías son sempre unhas reconstruccións nas que o que fai o discurso tamén ten intereses en contalo dunha maneira ou doutra. E esa caída brutal de vivir en Berlín, bien, entre otros, pasar a Barcelona y casi pobre. Bueno, a ver, tendría que revisar, pero yo creo que no fue tan brutal esa caída. Sus hermanas, bueno, un dato, me he comido muchos datos. Pepito Arriola se casó y tuvo 2 hijos.
y un hijo y una hija. De hecho, participaron también en la recuperación que se produjo a través del Consejo de Cultura Galega y en este disco, pero sí que en la herencia dejó casi todas sus hermanas, a Pilar y a Carmen. Y ahí había todavía dinero, había muchos de esos regalos que le hacían, porque Pepito cuando iba, sobre todo en su etapa como niño prodigio, le regalaban cosas, pero no cualquier cosa. Estamos hablando de zares, estamos hablando de emperadores, estamos hablando de reyes, le hacían regalos y regalos potentes. Creo que había una pequeña joya, bueno, había muchas cosas que él conservaba todavía. Que quizá lo que pasa es que hablamos de una familia que tenía mucho dinero y que vivió como quiso y hizo lo que quiso. Pues en aquel momento no tendrían tantas propiedades, pero sí que seguían teniendo cosas. De hecho, esa parte de las herencias y las discusiones y la hermana que ocultaba un piso, una casa, pues tenían varios. Yo creo que tan mal no vivían. Quizá lo que ya no vivía es en las cortes imperiales, porque bueno, ya en la Primera Guerra Mundial fue cuando volvió a España, más o menos, cuando empezó todo ese proceso. No justo en el 14, pero ya un poco antes, fue cuando volvió a España. Ya todo ese mundo que conoció cuando era un niño prodigio ya no existía después de la Primera Guerra Mundial. Y en la Segunda, yo creo que vivió muy bien en Alemania. Si era profesor en el Conservatorio de Berlín, no estamos hablando de un puesto cualquiera. Bueno, en Barcelona... Bueno, aparentemente él ya no quería ser tanto un intérprete, aunque sí que dio conciertos importantes en Barcelona, y hay una entrevista muy importante que le hace el también compositor Xavier Monsalvás, donde habla y explica, bueno, quizá ya no es aquel niño prodigio, pero sigue siendo un pianista respetado, y yo creo que, bueno, lo que pasó es que después falleció pronto y no retomó su carrera de otra manera. O a lo mejor no la quiso retomar, porque su faceta como compositor ya era muy importante para él. Y eso tampoco lo sabemos exactamente, ¿no? Pues de eso no sé mucho y tampoco lo quise mirar, porque supongo que a veces existe el derecho al olvido. Yo creo que ellos no quieren estar mucho dentro de toda esta historia, y no me extraña. ¿Y de la mujer qué se sabe? Tampoco. ¿La alemana? Ni lo sé. Te confieso que no lo he mirado mucho porque también la he visto como muy ausente, y a veces en estos casos yo creo que es un derecho, ¿no?, de alguien que está fuera de todo este ecosistema. Pues bueno, pues no. Quiero decir, no tengo ni el nombre, aunque quisiera dar. ¿Es caso mayor? ¿Un poquito antes de venir a Barcelona? No. Cuando vuelve a Barcelona, él ya había fracasado su matrimonio, por lo tanto, es decir, sí, él ya estaba, no sé si separado, no lo sé. ¿Cómo era como compositor? ¿Está considerado como compositor? Sí, el problema es que tenemos muy pocas obras, se conservan muy pocas obras, y de hecho hay una contabilidad que él hace, también que hay que coger un poco así con muchas pinzas, porque habla de muchas obras compuestas y no hemos tenido mucho rastro. Sí que hay rastro de muchas de las obras que compuso para piano. Y el rastro está en la prensa. Pero después él dice, este es mi número 40 y pico, y dice, ¿de dónde sale este número? Pues no hay se supone que se perdió en esos bombardeos. No, en este caso todavía, bueno, esos son procesos que se hicieron no hace tanto. Yo creo que en aquella época pues se ve que no registró todas. Algunas sí, pero otras no. ¿Cuáles registró? Las que iba publicando. Sí. Vale. Primera pregunta. Yo no me quedo nada claro porque tenemos no son detalles. Eso no puedo entender cómo alguien de una familia, pues de la burguesía ferrolana, pues porque la niña se quedó embarazada. ¿Y viene a dar a luz? Vamos a ver, era una familia muy avanzada y en primer lugar dejaban estudiar a sus hijas. Esto ya es en aquella época algo no muy frecuente, que una mujer tuviera acceso a cultivarse, a formarse, pero sin embargo, bueno, supongo que tenían también la presión social que habría en aquella época y la niña se había quedado embarazada. Y entonces lo que hicieron fue alejarla un poco de allí hasta que tuviera el niño. ¿Qué pasó? Que bueno, Josefina después no se quedó con el niño
El niño se lo quedó a Aurora y vino aquí a Betanzos. ¿Cuánto tiempo duró esa estancia en Betanzos? De verdad que es lo que me ha quitado, pero no he conseguido todavía tener esos datos. ¿Que nació en Betanzos? Sí, hay un acta de nacimiento. ¿Cuánto tiempo estuvo aquí? No lo sabemos, no lo sabemos. Y no es un dato que... ¿Y la calle dónde quedaba? La que usted dijo antes, la calle. Ruano. Ahí. Ruano. El Ruano. Sí, vale. De memoria no lo recuerdo, pero yo creo que no era esa. Aquí tampoco me coincide el dato de dónde tenían la propiedad. No. Sí, Os lo reviso. De memoria. Yo creo que la primera. Sí, os lo busco. ¿Qué pasa? Os lo busco. Primera página. Es que ya las mezclé todas. No me quedó claro, y bueno, el dato lo da alguien, pero no he podido comprobarlo. Eso, bueno, lo que hay es que comprobarlo mediante documentación. Pero bueno, sí. Los archivos, pues, Claro. Bueno, sí, no, pero tú lo has dicho. No, yo he dicho lo que dice otra persona. Sí, ese dato aparece, pero no he podido comprobarlo, ¿no? Muchos de los datos, a ver... La familia Rodríguez Caballera, yo conozco varios historiadores todavía que yo conocía, vamos. Bueno, lo que pasa es que yo creo que no es la misma rama. Yo creo que toda la familia Rodríguez Carballeira principal es la que hablamos que se fueron a Berlín todos y volvieron, ¿no? En Madrid se quedó a través del marido, de Amado Eugenio Osorio Zavala. Él se quedó en Madrid, pero los demás se fueron todos a Berlín y después volvieron a Barcelona. Por lo menos este núcleo, ¿no? Pero bueno, sí, claro, deben tener familia por allí cercana, ¿no? Os lo busco. De todas formas, no, yo el dato quiero comprobarlo porque eso tiene que figurar en algún padrón. Lo hemos buscado y casualmente, pues por esos años no aparece. Lo que sí ha aparecido es que la familia, hay un padrón de Ferrol donde aparecen allí tan panchos, tan tranquilos. Es decir, vinieron aquí, pero no parece que cambiaran de censo. ¿Nació en el año? Él nació en el 95, no en el 96, como dicen. A ver, esto es muy típico en los niños prodigios, se va cambiando la fecha a medida que va creciendo el niño. El negocio siempre ha sido así, ¿no? Entonces al principio es del 95, después crece un año y dices que es del 96 y el propio Arriola hay una entrevista donde dice que nació en el 97. Pues venga, pues de acuerdo, pero hay un acta de nacimiento y también en el acta de defunción yo creo que aparece el año, es el 1895. Además tenemos ahí datos muy cercanos, ¿no? El primer concierto a los 3 años es en la Sala Montano, en Madrid. Después cuando va a París, a ese Congreso Internacional de Psicología, es en el 1900. Ahí tenemos, ese dato sí que lo tenemos muy cerrado. ¿Cuánto tiempo estuvo en Betanzos? No, eso ya no lo tenemos. A los 3 años ya estaba en Madrid, ¿eh? A los 3 años ya estaba en Madrid, ahí estuvo un par de añitos y a través de una beca, una especie de dinero que le dio la realeza, la corte española, pues fue cuando pudo ir a Alemania a estudiar. Y ya su vida se desarrolló en Alemania. El resto de toda su vida, casi toda, excepto esa pequeña franja, ¿no? Pues más o menos coincidiendo con la Primera Guerra Mundial y esa última vuelta a Barcelona. ¿Por qué Barcelona? Eso tampoco lo sé. Y además vuelven los 3. Situamos allí a Pilar también y yo creo que Carmen también tuvo que estar por allí un tiempo. Yo lo que me imagino es que él tendría pues una cierta relación con el régimen alemán. O sea, él estaría tocando porque vamos, Hombre, sí. Hitler y todos sus amigos les encantaba. ¿En qué momento te Bueno, la relación que tuviera, pues que estaba allí, eso lo sabemos. ¿Qué relación tenía exactamente? Pues esto es parte de lo que nos falta en Arriola, que es buscar en otros archivos fuera de España y sobre todo en los archivos alemanes. Problema que, bueno, es probable que en los archivos alemanes falten muchas cosas, precisamente por lo que hablábamos, ¿no? Él hablaba de que toda su documentación y gran parte de sus composiciones desaparecieron en los bombardeos.
bueno, incluso las grabaciones de Radio Berlín no parece que haya quedado mucho rastro. Y parece que sí que hicieron muchas, ¿no? Precisamente porque tenían necesidades económicas en aquel momento. Pero yo creo que se exagera mucho el declive, ¿no? Es decir, bueno, el declive, ¿cómo vivía la gente, los demás, las familias adineradas en los años 40, 50 en Europa, en España? Pues vivían mal, pero aún había quien vivía peor. Yo no veo que tuvieran, sobre todo porque eso, es que están los documentos de las herencias y de cómo discutían ahí por propiedades y dices, bueno, entonces propiedades sí que había, no es que desaparecieran. Quizá no tenían tanto como en aquel momento, o quizá el momento económico ya no era el mismo, lógicamente. Pero es parte del mito. El mito necesita además esas dos ramas, ¿no? El nacimiento y el declive. Y cuanto más brillante sea el nacimiento, más duro tiene que ser el declive. ¿Qué declive hubo? Bueno, relativamente. Cansaríase tamén, non? Que cansaríase, quería ir. Sí, a ver, a vida de neno prodixio é moi dura. Falamos de... Cantos acaban ben? Pois ese é un pouco o asunto, porque falamos de xiras, as xiras moitas veces non están contabilizadas. No traballo que citaba antes, o traballo fin de grao de Téllez, fala até o ano 1919. Porque a partir de aí difumínase moito a información, porque esa é unha etapa propiamente alemana. Pero ata o 19, a cantidad de concertos, 200, 300, 400, 500, 600, anos de 100 ou de 200 concertos, é unha barbaridade para un adulto, para un neno. Que clase de infancia tivo ese rapaz? Pois unha moi distinta, non a que era habitual para calquer neno daquel momento. Pero eu, cando me falou Chus de Pepito Arriola, dixen, bueno, vale de Pepito, pero vou a falar dos outros tres, non? De Hildegard, e de Pilar e de Carmen, que non se fala tanto, pero que de feito hai un artigo no que fala de que Carmen, ou era Pilar, non me acordo de memoria, unha das dúas eclipsaba a Arriola, porque Arriola xa era un rapaz mozo, podemos ver nunha das fotos, non? Como el xa era un mozo, e elas eran pequeniñas. Entonces, digamos que o show xa era ver a unha das pequeniñas esas tocando, non? En ese caso xa é Josefa, aí xa non hai intervención da Aurora, no caso de Pilar e Carmen. Pero bueno, tamén está o pai, que o pai, bueno, a biografía do pai é impresionante. Un descubridor de animais, un explorador africanista, bueno, unha cousa... Tampouco, non, ese viaxaba moito, ese tamén viaxaba moito. Pois non recordo o dato, pero... Tiña 60 anos, non? Sí, non era moi maior, 59. Claro, sí. Sí, falo de memoria, non sei. Pois non recordo agora, pero vamos, nada demasiado épico. Aquele non era tan loco tamén. A media da morte naquele tempo era os 50-59. A que morreu moi maiorciña foi Carmen. Eran 52, 53 anos. Sí, por aí. Da media. Non coincidiría coa Bella Otero por aí en algún sitio de Europa, porque é unha A Chus xa me gusta. Já está liando. Coincidiría con todos porque Pepito era un show, polo menos eses 20 e pico primeiros anos era un show, estaba con todos en todos, ¿no? En todos lados, ¿no? Todos querían estar con él, hai... Bueno, mira, falamos de que non se conserva moito, pero fotos, debuxos, cadros, hai de todo, porque publicábase moito, porque Pepito era un fenómeno global, ¿no? Naquel momento que non había internet, pois ele era un fenómeno, ele era producía noticias, ¿no? Pero sí, supoño que tenía contacto con todo. De Berlín, generalmente, pues estas instituciones suelen hacer referencias, homenajes a todos los personas no. Que eu saiba non é unha figura que reclame moito ou que este moi valorada. É aquí, en Galicia, onde estamos recuperando esa figura, xustamente, non? Ainda que, bueno, a maior parte da súa vida foi en Alemanha, hai artigos nos que falan de que
o castelán falaba sen demasiada fluidez, pode ser. Pero non, sen embargo, aquí onde estamos un pouco recuperando. Claro, o problema é que como compositor, a maior parte da súa obra se perdeu. Viviu nun momento no que tampouco tivo unha posibilidade de que a súa obra, pues, xusto cando estaba facendo as súas composicións, tivese unha proxección, aparecese nas orquestas. As orquestas seguían funcionando, pero daquela maneira, naqueles anos, non? Entonces, digamos que cortou un pouco toda a súa proxección, pero a súa é a de todos os da súa idade que estaban naquele momento, non? E despois, pois, o mellor como intérprete tamén nos falta iso, non? É dicir, se non temos grabacións, non temos a escrita ou as partituras publicadas, porque as que non se chegaron a publicar, a maioría, pues, desapareceron. Felizmente, sí que recalou aquí moi preto de Ferrol, Carmen Osorio, que foi a que trouxo o legado de Pepito e foi ese acontecemento, non? Que a un amigo seu, a Jaime, deixoulle esas partituras, eses documentos, e foi a maneira de que podamos estar recuperando, pero... Onde está ese legado? Depositado. Está no Consello da Cultura Galega, actualmente. E aí está custodiado, felizmente custodiado, para que non volva a pasar iso. Bueno, non sei se hai unha parte totalmente, aí tamén descoñezo se pode haber algo máis en mans privadas, é complicado. Neses casos nos que se produce unha donación privada, pues, en principio entendemos que está todo o que chegou. Pero pode aparecer máis. Impresionante. Pero ademais, tuvo que ser... A da mãe é a da tía. La madre e a tía. Eran hermanas, ¿no? Aurora e Josefina eran... ¿Quién era mayor? Josefina. Josefa era a maior das dúas irmáns, sí. Nacidas en Ferrol. As dúas. Todos naceron en Ferrol, menos Pepito, que viñeron a Betanzos, a unha das casas que tiñan. Así o pon, pues se ve que tiñan moitas propiedades e decidiron, tampouco escaparon moito,